Interior da catedral. A catedral recibe os seus visitantes cun interior románico presidido polo Pórtico da Gloria. Concibido como atrio ou nártex da catedral, foi esculpido polo mestre Mateo entre 1168 e 1188, en tan só 20 anos. Considerado obra cume da escultura románica, a súa misión era a de proxectar ao visitante a visión apocalíptica e gloriosa do fin dos días, semellante á Xerusalén celeste con portas sempre abertas nun día sen noites. Apocalipse 21-25. O corpo central do pórtico, presidido por un Cristo Redentor e pola figura de Santiago Sedente, recibe os peregrinos mostrando a monumentalidade e delicadeza da obra, con máis de 200 figuras de granito que compoñen un estudado programa iconográfico. Sobre a columna de mármore que representa a árbore de Xesé, os peregrinos chegados de todo o mundo deixaban constancia da súa visita apoiando a súa man dereita sobre devandito parteluz, expresando desta forma a súa gratitude e a dita por alcanzar a ansiada meta. O ritual completábase na parte frontal xunto á figura do mestre Mateo axeonllado, coñecido popularmente como Santo dos Croques. A tradición atribúelle o poder de transmitir o seu talento a quen lle dea 3 croques ou cabezadas, costume especialmente popular entre os estudantes e visitantes desexosos de inspiración. Con todo, estes ritos foron desaconsellados polos equipos de conservación debido á forte deterioración que sufriu a monumental obra durante os últimos anos. En calquera caso, aquel que o desexe pode contemplar o Pórtico da Gloria en todo o seu esplendor participando no programa de visitas que organiza a propia Catedral de Santiago. Avanzando pola nave central, podemos comprender o esquema da catedral, perfectamente conservado no seu estilo románico orixinal. Trátase da típica planta de cruz latina das igrexas de peregrinación, con 3 naves no sentido longitudinal e 3 no cruceiro. A nave central mide uns 97 metros e está coroada por un triforio que rodea todo o templo e eleva as naves ata os 20 metros de altura. Esta galería situada no alto resultaba un elemento útil na Idade Media, cando moitos peregrinos se vían obrigados a dormir na catedral, á espera do primeiro oficio relixioso. Chegados ao altar maior, percibiremos enseguida a fastuosa intervención da arquitectura barroca na catedral románica. O chocante baldaquino de columnas salomónicas que protexe o altar de prata e o camarín do apóstolo está coroado pola efixe ecuestre do apóstolo. Estamos ante unha obra do século XVII proxectada polo cabido para dotar de maior espectacularidade o conxunto da catedral. Neste punto cúmprense as máximas expectativas dos fiéis, pois aquí teñen lugar todos os días a misa do peregrino, os ritos individuais da aperta ao apóstolo e a veneración das reliquias apostólicas. En efecto, subindo polas escaleiras da dereita do deambulatorio, no camarín, a figura románica de Santiago, orixinal do século XIII, recibe a emocionada aperta dos peregrinos. Despois baixase polas escaleiras da esquerda para visitar as reliquias do apóstolo no pequeno mausoleo que foi epicentro espiritual da cidade. Esta cripta alberga os restos mortais do apóstolo, descubertos segundo a tradición no século IX e que, con todo, repousan nunha urna do século XIX. O motivo está directamente relacionado cunha das incursións marítimas que no ano 1589 o pirata Francis Drake realizou na Coruña, ameazando con levar as veneradas reliquias ata Inglaterra. Os coengos apresuráronse a ocultalas e só saíron á luz 300 anos máis tarde, a finais do século XIX, cando unha bula papal recoñeceu novamente a súa autenticidade. A ambos os dous lados do altar maior esténdense os 65 metros do cruceiro, que é percorrido en festas solemnes polo botafumeiro. Este enorme incensario comezou por ser, probablemente no século XII, instrumento de purificación da catedral compostelá, pero a súa verdadeira función era tratar de ocultar co aroma do incenso o cheiro corporal dos peregrinos. O botafumeiro, de 1,5 metros de altura e uns 60 kilos de peso, é accionado por 8 tiraboleiros que o fan voar de norte a sur polo transepto. Basta minuto e medio para que alcance unha velocidade de 68 km/h e forme un ángulo de 82 graus sobre a vertical,
o que o achega ata un escaso metro da bóveda. A corda e o sistema de poleas ideado no século XVI poden verse sempre colgando da cúpula octogonal. Un percorrido máis pausado polos brazos do cruceiro e o deambulatorio permitirá admirar arquitecturas, laudas sepulcrais e arte sacra de diferentes épocas, especialmente nas capelas, nas que os peregrinos de diferentes nacións atopaban os santos da súa devoción. Antes de abandonar o templo, suxerimoslle non deixar fora da súa visita a Capela da Corticela, fundada no século IX por benedictinos como oratorio fora da catedral, terminou sendo unida a ela a través dun corredor graduado no brazo norte, converténdose nunha igrexa parroquial para peregrinos e estranxeiros dentro da propia catedral. Aínda que dedicada á Virxe, sorprenderanos na entrada unha preciosa representación da adoración dos Reis Magos, así como a figura do Cristo no Horto das Oliveiras, no seu interior, portando as oracións e pregarias dos fieis.